Ben, imos agora a tratar de explicar como se configura outro dos elementos da topoloxía, como é o enrutador. O enrutador é o elemento que permite a comunicación entre a internet e a intranet. É dicir, permite comunicar a nosa intranet, todos estes elementos, potencialmente con calquera nodo de internet. En primeiro lugar, temos que recordar unha cousa. Os enderezos IP que aparecen neste mapa de topoloxía pois son os enderezos IP que utilizamos para a configuración da nosa topoloxía de laboratorio, pero ordinariamente tanto o enrutador como o switch teñen asignados uns enderezos IP na intranet distintos aos que aparecen aquí. Polo tanto, temos que ser conscientes que o enrutador pode ter este enderezo IP ou, se está configurado na súa configuración normal, terá o enderezo IP seguinte: 172.20.3.200/16, é dicir, que a máscara é 255.255.0.0. Por lo tanto, se queremos configurar o enrutador, teremos que ter un enderezo IP compatible co que teña configurado o enrutador nese momento na súa interface que dá hacia a intranet. O enderezo IP que dá hacia internet, o enderezo que aparece aquí, sempre é o mesmo, porque este enrutador ten asignado un enderezo IP público estático. É dicir, non obtén o seu enderezo IP dinámicamente do proveedor de servicios de internet, o ISP. Polo tanto, o primeiro que imos facer é comprobar que a configuración da interface de rede é compatible para configurar o switch. En principio, este enderezo de IP non é compatible co enderezo IP que ten configurado por defecto o switch, así que o que imos facer é engadir un enderezo IP compatible. 172.20.3.101, por exemplo. Temos que asegurarnos que o enderezo IP que configuramos no noso nodo de rede, que neste caso é o cliente 01, pois non está sendo utilizado por outro nodo de rede. Polo do contrario, teríamos un conflicto de IPs, o que impediría que algún dos nodos funcionara correctamente, ou incluso os dous nodos. Ben, xa ten agora configuradas dúas IPs a tarxeta de rede deste nodo, unha IP da rede 192.168.30, que é unha rede de clase C, e outro enderezo IP 172.20.3, que é unha rede de clase B. Aceptar. Listo. Ben, en principio xa está configurado o nodo, que estamos agora mesmo neste nodo, para poder conectarnos ao enrutador e configurarlo. Este enrutador se pode configurar de dous xeitos, a través de interface web ou a través de telnet. Neste screencast o que imos facer é configurarlo ou percorrer as opcións principais de configuración disponibles a través da interface web. Para isto, abrimos un explorador web e introducimos na barra de enderezos, unha vez que o explorador se abre, o enderezo IP do enrutador. Ben, hai aquí obviamente unha errata, a correximos e agora veamos se temos resposta. Sigue habendo un problema. Vamos primeiro a facer unha proba básica de conectividade, a ver se cometín un erro ao configurar o enderezo IP. Parece ser que o enderezo IP está correctamente configurado. Hai resposta, polo tanto debería responder. Vamos a insistir. Efectivamente, hai aquí
O problema é que introducín 300 en vez de 200. Vamos. Ben, agora introducimos as credenciais de acceso. O Firefox ofrece a posibilidade de recordar o contrasinal. Normalmente non é recomendable polo tema de que, bueno, permitiría acceso a calquera que inicie a sesión neste equipo ao acceso ao router e, polo tanto, vamos a darle que non. Ben, aí aparece a páxina principal de configuración do enrutador. Nesta páxina principal aparece un resumo do estado actual do enrutador. En concreto, temos que o estado da liña DSL é ok, está funcionando axeitadamente. En concreto temos unha velocidade de subida de 320 kilobits por segundo e unha velocidade de baixada, downstream, de 1024 bits, é dicir, un megabit. O estado da interface de rede que dá hacia internet, perdón, hacia a intranet, vamos a establecer unha comparación o topoloxía. É dicir, o estado desta interface é a interface que dá hacia internet. O seu estado está aquí reflectido e vemos que é correcto. O estado de esta interface, a interface da intranet, que é tecnoloxía, neste caso Ethernet, que é o máis común nas redes de local, nas LAN, pois ese estado tamén é un estado correcto. Ben, o tempo que leva acendido o enrutador é 0 días, 23 horas, 53 minutos, 51 segundos, e aquí temos uns datos que poden ser moi importantes a hora de facer un correcto mantemento do dispositivo. Temos a versión do software de arranque, a versión do software de aplicación e a versión do hardware. Estos datos poden ser importantes a hora de facer se é necesaria unha actualización do dispositivo, por exemplo, descargando dende a páxina web, o portal web do fabricante, pois software de actualización, un novo firmware, un novo sistema operativo, etc. Ben, agora, no menú da esquerda temos toda unha serie de opcións de configuración que imos percorrer. Nesta primeira, segundo elemento, mellor dito, proveedores de servicio, aquí se configura todo o relativo a interface WAN, a interface de área amplia, a interface que dá hacia internet, que ten configurado o enderezo IP 80.25.35.170, máscara /24. Pois aquí está configurado o enderezo IP, que é de tipo estático, e a máscara. Estos parámetros que aparecen aquí arriba, que son parámetros para redes ATM, pois nos los asigna o telco, o proveedor de servicios de internet, nós non temos máis que metelos aí no caso que sea preciso. Despois, que máis temos por aquí que poda ser interesante para o noso propósito? Temos que este enrutador soporta cualidade de servicio, marcado de paquetes e procesado en colas dos paquetes, que pode ser interesante a hora de asignar máis prioridade, por exemplo, ao tráfico multimedia ou ao tráfico de videoconferencia ou voz sobre IP, etc., fronte a outro tipo de tráfico non tan prioritario como pode ser pois o tráfico de descargas mediante protocolo FTP, etc. Vamos agora ao seguinte elemento, Local Network, que nos permite configurar todo relativo ao que atinse a configuración da intranet, o que ten que ver no enrutador coa intranet. Este elemento está dividido en tres apartados: Local Ports, DHCP, o protocolo de configuración dinámica de host, e enrutado. En Local Ports podemos configurar o enderezo IP da intranet do router e a súa máscara. A característica de puente normalmente non se utiliza. Tamén podemos facer que este enrutador faga de servidor de HCP. Podemos configurar aquí se está funcionando como servidor de HCP ou non. Neste caso, por exemplo, está funcionando como servidor de HCP, vou desactivar porque non debería estar así desactivado.
Na opción de enrutado aquí poderíamos engadir rutas alternativas. Normalmente isto se utilizaría no caso de que esta topoloxía fora máis complexa, houbera polo medio na intranet outros enrutadores e quixéramos que este enrutador fora o enrutador de saída a internet para toda a intranet. Nese caso posiblemente sería moi necesario configurar aquí rutas adicionais para que funcionara toda a topoloxía. Pasamos a outro elemento de configuración que son os servicios. Aquí principalmente temos dous tipos de características a configurar. Unha característica que inclui estes dous subelementos de menú permite configurar o que se chama abrir portos a redirección de portos. Cando é necesario eso? Isto vai ser necesario cando, por exemplo, teñamos que facer que, por exemplo, o Windows Server sea un servidor web non solamente para os equipos da intranet, sino tamén que estea disponible para internet. Nese caso, temos necesariamente que abrir portos no enrutador e redireccionar as solicitudes de conexión entrantes dende a internet a un equipo da intranet. Eso o faremos en estos dous submenús. Por outra banda, no apartado Firewall e Filter poderíamos configurar opcións de seguridade de filtrado e de cortalumes, de basa. Estatísticas. Bueno, aquí podemos observar o correcto funcionamento dos distintos elementos que forman parte da configuración do enrutador. Por exemplo, o estado da liña DSL. Isto, aquí, pois, teríamos parámetros que serían de utilidade, no caso este do ruido, pois para saber o máximo que permitiría esta liña, a máxima velocidade que permitiría esta liña. Hai unhas tabuas nas que dados un margen de ruido, de subida e de baixada, e a potencia e a atenuación, pois permiten saber que velocidade como máximo se pode acabar con esta liña. Podemos tamén facer un diagnóstico de paquetes enviados e recibidos IP, etc. Temos toda unha serie de información aquí, no que tamén temos información de que pasou cos enlaces, os intentos de acceso, etc. No seguinte elemento do menú podemos resetear distintos subsistemas, como pode ser a interface DSL, ou podemos resetear, hacer un reset en caliente ou un reseteo completo, e podemos incluso restaurar a configuración que ven de fábrica. Outro dos elementos importantes é este elemento de Safe Configuration. Para que vale? Ben, este elemento é importante porque todas as modificacións que fagamos na configuración do enrutador, tanto da interface da intranet como da interface WAN, como en calquera outro dos elementos, solamente estarán operativas mentres o enrutador non se reinicie. Tan pronto o enrutador se reinicie, se perden. O único xeito de que non se perdan é, unha vez feito toda a configuración que sea necesaria, temos que ir ao elemento Save Config, ou guardar configuración, e premer no botón Save Configuration. Nese caso, quedaría esa guardada incluso cando se reinicia o enrutador. O último elemento que nos interesa é Upgrades. Aquí poderíamos subir novos ficheiros de configuración ao enrutador, borrar ficheiros que haya no enrutador, actualizar el firmware, descargando unha nova versión. Fixémonos que aquí a versión que hai é GX1230R04, que tamén se pode ver na páxina principal, aí está. En caso de que houber unha actualización, podería ser interesante actualizar o firmware, porque podría introducir maior seguridade, novas prestacións, etc. Por último, quedaría como importante fixarnos en que non podemos descargar estes ficheiros directamente a través da interface web, os ficheiros de configuración. O único que podemos facer é subir ficheiros, pero non descargar. Para descargar os ficheiros ou para coller ficheiros de configuración dende o router, temos que utilizar o servidor TFTP que ten o propio router e facelo a través dunha interface de configuración de comandos conectándonos co comando telnet, que cubriremos noutro screencast.
Con eso rematamos as opcións principais que ofrece pois a interface web. Moitas gracias pola túa atención. Logout.